Imos facer aquí, o motivo de que este ano escollermos a Llans para facer esta visita foi porque estivemos traballando coa comunidade de Montes na musealización do castro, que se fora pola tarde iríamos a visitalo, pero deixámoslo para que veñades vos, ou para outra visita cando se inaugure oficialmente o que fixemos aí. O castro, que non se chama o castro, que se chama o Alto da Medoña, queda pasando a Fonte Carabijo, mirades á dereita un cartel, pois o monte que hai detrás, o Alto da Medoña, ese é un sitio que estivo habitado hai polo menos 2500, 2600 anos. A curiosidade deste castro, en Galicia castros hai entre 4 e 5000, hai a patadas, para todos, que ten unhas defensas enormes, unhas defensas en forma de foxo que acadan os 10, 12, 14 metros de altura, circundando todo o redor. Pero no mesmo castro apareceu, cando se ancheou a estrada esta que vai a Guarda nos anos 80, apareceu un acubillo de machados de bronce que poden ser do 500, 600, 700 antes de Cristo. Iso por un lado, o propio castro pola importancia que ten como hábitat de hai 2000 e pico de anos. Despois hai muiños de agua, 4, quedan 2,5 en pé, un esbarrullado completamente, 4 muiños de agua que poden ter 2, 300, 400, 500 anos. Ao lado dos muiños de agua hai muiños naviculares de soporte fixo, que agora non vou explicar porque imos visitalos, pasa que somos moitos, a ver como facemos ali, porque o sitio é pequeno, pero bueno, si queredes mirarlos todos, pero igual, imos á volta, imos vir por Priege está aí a 100 metros.